Dime, que me miras con deseo. Que estaba pensando canto tempo quedaba para facer o xogo e se estaba dando tempo. Dallo xogo. Vale, vamos a dar ao xogo rapidamente. Comentaba xo antes, cando empezamos, antes de gravar, que unha das fontes de inspiración deste programa é un programa da TVG que xa non existe, que ti participaches nel, que era o Air Galicia. Do que eu bebo prácticamente para facer o programa. Intento emular o Air Galicia 15 anos despois, basicamente coas brincadeiras e máis, moitas veces sen cartos, nun formato reducido e moitas veces cando falamos de que temas falar bastante parecido, bueno, que che vai dir, igual era a mesma situación que tiñades vos. Bueno, algo había, pero bueno, era a época do bipartito. Acabouse. Claro, cando falamos de buscar temas ou tal, sempre lles digo, déxame buscar na carta da TVG como se chaman os capítulos do Air Galicia, que a mellor rascamos algo. Cando estamos en ideas, ou estamos blancos, sí. ou pasamos o fin de semana noutras cousas e non tivemos tempo. Ti miras os capítulos dos Meque Meque e moitos son os títulos do Air Galicia. Hai un que literal que bautizos, bodas e comunións ou algo así. Ou homenaxes así. Sí, eran literalmente iso. E intentamos, bueno, buscar a nosa maneira, pero inspirarnos niso. E había onde tiveches que buscar en internet, pero sin xeral, porque agora xa desaparquetaron. Na galega.gal, na plataforma esta nova que quitaron. Pues non chegaron a poñer. No. Xa non teño. Cal é o criterio, señores da Radio e Televisión de Galicia? Se pose unhas cousas, porque non pasa outra. Era visto, xa non lles quedaba máis remedio de poñelo, porque xa están repetindo. Pero aí Galicia, cal é o problema? Non ten moito sentido. Non ten ningún sentido. Creo que alguén o descargou antes de... Sí. Ao mellor... A todo isto outro día atopei un CD así pola... CD. Acordabos que era un CD? Sí. Eso que se lle pon aí no millo para os corpos. Senei as miñas fillas e dixo, iso que é, papá, e tal. E puxen, bueno, era un recopilatorio de sketches. Estuve vendo, bueno, ainda colguei, puxen algo no Instagram, así, eu estaba, bueno, era o doble, non? Estaba de ver. Un sketch que facíamos eu máis Morris, que non puidamos acabar de gravalo. Era un tipo que vai ao médico, ten gases, non puidamos acabar de gravalo. Ataques de risa, aquilo era memorable. Ola, literal non se gravou, entonces. Non se gravou, non se puido gravar. E por eso me pasaron ese CD, porque dixo, bueno, leva isto porque isto é o que queda, pero non se emitiu nada dese sketch. Ostras. Que forte, pois tes algunha reliquia aí do audiovisual. Xa, de pasar, a mí estás me intrigando moitísimo. Cando que irades, quedamos na casa e... Pois... lo emitimos. Pois aí no auditorio falamos con María tamén. Capítulo de Air Galicia sin acabar. En exclusiva, que nunca se emitiu. Pues eso vendes en Wallapop. O mellor, ahora a mellor xente ben, pois aproveitando rápido que nos quedan estos 5 minutiños de programa, quero vos facer unha das seccións que tamén facíais con Morris, que era o máis galego. Pois nos intentar emular ese, pero o máis cuñado. Así que a ver. Pois, bueno, como decía Morris, hola Galicia, que tal? Galiza, hoxe vimos a saber quen é o máis cuñado do programa de hoxe. Simplemente o que fixen foi coller frases de cuñados e vos tedes que escoller con cal vos sentides máis identificados para saber que cuñados sodes. Como das carrachas daquela vez, ¿no? O da cibercarrache e todo isto. Sí, daquela época, sí. Pero era... Hice meta... É ahora unha etiqueta aquí de ve este capítulo dos Meque Meque. Correcto. Primeira pregunta. Que che sabe máis natural dicir ao entrar nun bar? Desculpa, podes cobrarme o zumo de cebada? Ou B, xefe, caña aquí, para que digan que hai crise? É que o zumo de cebada na vida... No, ve, directo, veña. O zumo de cebada xa non hai nas tabernas. Es que a ver, sempre... Vale. Acabar cun cóbrame desta xente. Cóbrame. A dolorosa. Segunda preguntiña. Nunha reunión social na que hai un debate, tes a necesidade de comentar do tema, falar do tema, aínda que non teñas nin idea. Ou B, ergues a voz para que se entendan mellor os teus argumentos. Pero os teus argumentos da B son válidos, sabes do tema ou non? Eu só describo a situación. E A é suave, o sea, se erguer a voz para ter argumentos ten sentido. Claro. No, me quedo cá, eu non levanto a voz. É que se levanta a voz xa algo falla. Algo falla. É el chiringuito de jugones. Hai un problema aí. Moi cuñado ese programa. Dobre A, marca aí. Vale. As dous As. Ides a par, Vale. Terceira pregunta. Que medios de información utilizas para saber do mundo? A. Só confío en páxinas de Facebook completamente imparciais.
ou B, en todos os medios de comunicación, hasta que din algo que a mí realmente non me gusta. Pero que as dúas son cuñadas, tío. Claro. O sea, non hai resposta para boa. Está midindo o nivel Quere que o coño- grao de cuñadismo. Quere que colla un mal menor, porque... Veña, mira, voume arriscar. A de Facebook. Eu... Está moi de moda o de informarse polas redes. Sí, convocatoria Que sería de- da miña vida sin a plataforma pola realidade de Ames. Pola? Non viches a página no Beibo? Busca. Plataforma por la realidad ciudadana de Ames. Sóame, Busca. sóame. Maravilla, Sóame. maravilla. Joder. Poesía pura, Shakespeare en estado puro. Benditos grupos Suena de Facebook. a grupo paramilitar Sí, que, sí, sí. que va a derribar el gobierno. Dalles cartos e tempo. Que escolles? Veña, por variar un pouco vou coller a B. Vale. A que dixeches De que todos están ben hasta que che levan ata ao contrario. Ata que alguén di algo que non me gusta, paso do tema. Vale, cuarta pregunta. Fronte a COVID, A, pandemia, B, chips, 5G, fibra óptica. Pandemia. A pandemia, non oiches falar da No, pandemia? pandemia no. Que o plan de quen? O pandemia de que? De Pladur. Que durante a COVID os cuñados dicían que todo isto era unha Que era un plan, conspiración. unha estrategia. Plan- Miguel pandemia. Bosé. Miguel Bosé valían as dúas. A Sí, sí, pandemia sí, sí. máis o 5G. Quedalle Sí. curto, sí, sí. É verdad. Pandemia. Eu son máis de tecnoloxía. Eu creo que me metan Fibra a... óptica. Eu quero a sonda anal. Quinta pregunta e última. Que mensaxe envías en fin de ano? A, Feliciano ou B, vémonos dentro dun ano? Vémonos dentro dun ano, fillo de puta. Eso, así aparecían entre as frases de cuñado, ponche, vémonos fillo de puta. Eu un ano puxen un gif de José Feliciano, nada máis. E a xente dicía, por que me pos isto, joder? Bueno, é unha metáfora. Un dos memes moi compartidos polos cuñados galegos é o mítico este cartel que fixeron de o colexio da próstata de Sancho un Felizano e aparecía o doutor e un tipo cucú. Ah, vale. Eso foi un meme moi clásico. compartido Eso en é grupos moi- de Facebook. Eso é moi... Ejército